tipo de ameazas externas, Bernardo, cérnense sobre a cesta da compra, que se a guerra entre Irán e Israel. Todo fai que se encarezan máis produtos de uso diario. Falamos efectivamente de produtos básicos que están presentes en todas as despensas e que poden volver subir. Por exemplo, os cereais, polo que custan a súa produción e tamén polo que custa traelos ata nós. Pan, pasta ou mesmo un paquete de galletas está a piques de ser un auténtico capricho. E imos ilustralo hoxe cun almorzo. Comezamos polo pan, por exemplo. Esta barra de pan de pueblo que se chama está a 1,60 €, pero hai un ano, lembrarán, estaba a 1,40 €. É unha barra de pan xeitosa, todo hai que dicilo, Será o pan co que cortemos en rebandas, por exemplo, para untar co máis clásico, a manteiga. Atopámola a 1,95 €, está un 19% máis cara que hai xusto un ano, que en xullo de 2024. E a marmelada, esta da Morodos, valeunos 1,89 €, 5 céntimos máis cara que a principios deste ano 2025. Botarlle mel xa é facer unha tosta delicatessen, O tarro de medio kilo entre 5 e 7 €. En función da marca, falamos dun 17% máis caro. Atopamos o mel hoxe que é 8 de xullo. A caixa de cereais, como estes que temos aquí, de trigo, 3 €, esa caixa. Antes, 2,60 €, pero con antes refírome hai 4 meses escasos. As galletas, de media 3,14 €, pero que a versión ouro chega aos 5 €. A caixa de galletas esas que poñen María Dourada. O cacao en pó, o kilo, a 9,19 €. O kilo, non o bote. Antes, 8,23 € saíanos un kilo de cacao en pó. E imos coa froita, do que moito falamos aquí no termómetro. Para facer un zume, se exprimimos, por exemplo, 4 laranxas, o kilo está a 1,95 €, xa nos irían aí case prácticamente o kilo nesas 4 laranxas. E unha de temporada, desas que os rapaces chuchan nela como se fose unha frigolosina, pero en versión sana. A sandía chega a 1,40 € o kilo, 1,40 € de media, porque esta está a 1,79 €, valeunos esta mañá 2,35 €, pero se collemos a media de 1,40 €, se a peza pesara 5 kilos, a 7 € sairíanos a sandía. Xa ven que para unha familia de 4 persoas que almorce así xunta, agora un día de vacacións, boten contas. Como se apaña aí esa familia de Oza Cesuras que visitamos hoxe, Alba? Que sorte tirar dunha hortiña para autoconsumo, Que sorte, Bernardo, e que auténtico luxo, porque mirade para aí que pinta ten toda esta verdura. Belén, dicía Bernardo que sorte, xa non só polo sabor, senón polos cuartos que aforrades, non? Pois a verdade é que sí, unha cantidade importante. Ademais, son cousas que onte sobraron dos pedidos que fixeron en Labrecos e que hoxe lle traemos a miña nai, a avoa dos integrantes de Labrecos, e que pode utilizar para cociñar aquí estes días. Un aproveitamento doble. Aproveitamento doble que, ademais, despois guardades para ter todo o inverno. É moi importante iso. Ben conxelar, ben facer elaborados como son estos, que está unha crema de cabaciño, por exemplo, ou isto cenoria o natural, e que podes aproveitar despois cando non hai, e así non tes que pagar un exceso no produto en época que non sexa de temporada. E que tamén nos aforra tempo despois a hora de ir cociñar, porque abres aí a despensa, colles o bote, e falo da despensa, vos despensa, infusións comerciais tampouco, non? Tampouco, a verdade é que non. Estamos aprendendo moito respecto ás plantiñas que nos rodean e estamos facendo infusións de xeito natural. Amosanos mentras, porque compañeiros, dicía eu, non gastan en infusións, porque Belén, ponte ti deste lado, ides a polas ervas e os facedes aquí no momento. Collín estas ortigas fai un ratiño, ás 10 últimos centímetros, apagamos o lume porque é moi importante, porque se ferve, perde as propiedades veciñais. Poñemos aquí, deixámola aí, tapamos, deixamos descansar 15 minutiños, esta non é da E aforramos tamén en infusión. Mentras ti fas as infusións, compañeiros, pois a hora do almorzo, Paco, que te vexo por aquí xa con fame, vos o leite tampouco comprades, porque de onde sale a leite que tomades aquí na casa? Das nosas vacas, unha granxa ecolóxica que comen erva, prado, todo ecolóxico. E xa ten unha pinta mellor que a comercial. Aforramos, deixamos por aí a Paco. Encarna, ti esa leite que tamén aproveitas para non ter que comprar o queixo no súper. Sí, para facer o queixo. E como facedes aquí o queixo na casa?
Eu fago, botolle sal, bueno, o leite non, un pouquiño calente, botolle sal, coajo e... E xa o temos para comer. E, compañeiros, antes de despedirme, dádeme un minutiño, porque aquí teño a Xiana, que aquí nesta casa tampouco gastan os cuartos en cremas para os mosquitos, non? Ti tes o remedio. Sí, pois o que temos que facer é pois temos que coller esta planta que se chama llantén, témola que machacar hasta que teña como un pouco de líquido, donde che piquen Aquí os que a mí me picou antes un mosquitos. mosquito. Sí. Dame aí, pois, compañeiros, xa vedes que aquí nesta casa van ao súper unha vez ao mes e para comprar o mínimo, porque xa vedes que aquí teñen pa todos. O avoa, o avó, a filla, a nai, que maravilla, eu vou a ver se me adoptan, así tamén aforro un pouquiño. Grazas, Alba, un biquiño para esa familia, claro, que aí están absolutamente preparados para a vida moderna, que teñen Pepo unha vaca, unha horta. Claro, con razón, non notan os vaivéns do mercado. Sí, pero claro, pero isto é moi idílico, porque vamos pensar nunha persoa que sai de cero, non? Da primeira casilla, digamos. Canto che costa ter unha casa con horta, canto che costa a vaca, e tal, pois ao mellor xa che máis barato ir ao súper, ao final. Non é que é unha pasada, Claro. Ese exemplo que puña Bernardo, Patricia, dunha familia con varios fillos, un desayuno, é que impresionante, non? Sí, Bernardo preguntábase que as contas, non é que as contas non saen directamente, xa vos lo digo eu, porque que de verdade é dramático ir agora ao supermercado e máis só ter os nenos na casa, notase moitísimo máis, porque ese pedazo de sandía un neno merenda, cho. E voou, e ao final a miña sensación particular é todos os días no supermercado, estar todos os días no supermercado e comprando un goteo continuo e cada vez ves que é máis caro todo. E agora, exacto, e agora que ameaza encima do trigo e de que todos os produtos vinculados co trigo que nos consumimos moitísimo en xeral como sociedade. Claro, aí entendo dos cereais, todo trigo, precisamente pola xeopolítica internacional que ao final afectanos a nosa neveira e a nosa despensa. Pois eu non sei como imos acabar o verán. Sí, porque sobre todo, Elba, que o falamos tamén moitas veces, ao final son os que menos teñen, os que teñen que prescindir de produtos que deberíamos todos incorporar a nosa dieta. Claro, porque hai uns produtos que son os recomendables por todos os nutricionistas, hai que tomar cereales, hai que tomar frutas, verduras, todas estas recomendacións, pero despois vas ao supermercado e que non hai quen de cadrar as contas. Pois nada, pois a por unha horta, a mercar unha vaca, facer algo, querida niña, o autoabastecemento. A romper a cabeciña un pouco, organizarse, sentarse os domingos e escribir o menú dun polo sacar 4 receitas, porque non hai outra. Si, tan apañados como ela, e mirade como nun momento romper a explicou a Alba, pois como fai ela tamén para conservar todo o que se saca da horta, porque logo tamén hai que conservar o que apañamos, non? Facer mermeladas, o tempo de facer. Hai que elaborar, bueno, moito curro. Eu xa teño dito aquí, eu son moi fan do batch cooking, eso de facer durante unha tarde, pois cociña para varios días, non? Con diferentes receitas e diferentes preparacións, e cando traballas con produtos de temporada, que che veñen como todos así, claro. Pois, época de tomate, pois de repente kilos, chega un veciño que ten horta e aparecen 12 kilos de tomate, pois eu fago gazpachos, fago salsas, fago tal, entón, despois vas administrando. É que totalmente. É o máis apañado deste programa. É que o básico de todo hai unha... 12:54 minutos. Bueno, con permiso da nosa querida Isa Villanueva, que agora falaremos con ela, porque claro, o verán